galegos e as relacións humanas. Isto seguro que van polo verde. Boa, Costote, que me mola, a ver que tes uns patins. Sí, a min gustame moito andar a última. E sabes andar, nenes? Sí, bueno, son o mellor que o fai de todo o barrio. É a mellor de toda Galicia, A ver, veña, tira. Bueno, pero darme un empurrón, porque sei andar, pero non se me dá moi ben arrancar. Oh, claro, polos colegas Costolle que faga falta. Veña, va, Caramba, dalle. a ver, estás preparado, Sí, Costolle? sí, Vas, sí, dalle. E hai outra cousa que ainda non sei facer. Para! ¡Mima, Costolla! Como fas, neno? Eres un profesional. Buah! E como te sangra a cabeza? Que despaxe! Tranquilo, Costolla, que agora mesmo vixo unha ambulancia! Non perdas o sentido. Ai, Trasqui, que maravilla, bonien, estou emocionado. Que parece unha vella do luar. É unha pena non saber as letras, porque teñen que ser unhas mensaxes profundas e que chegan ao corazón, Desde logo, Rasputín, que significará iso? Iso ten que ser escocés antigo, polo menos, Claro, é unha lástima non saber idiomas, que non sabe como que non ve. Mira quen está ali, falando de idiomas. Ai, suba, amiga, suba. Tanto tempo, Que pasa, compañeiro? Había tempo que non había, Sí, é que marchai unha temporadinha para Ibiza, sabes? Alá. Así que Ibiza, Sí. Pois teño que estar eu confundido, porque vostede non era... Eu son Rosalía de Castro. Como é que marchou tan longe? Oi, non me pedes a contar do de marchar, ou de lonxe, ou de emigración, que eu xa non estou para esos rollos, Eu fun a Ibiza nun voo directo ali a disfrutar da festa, da discoteca, da marcha, do sexo libre. Eu xa non son aquela churmiqueira que eu era antes. Non, vénselle que vostede foi a un psicólogo. Home, e sabes onde vou agora? Vou a Galega a un concurso. E logo non perde detalle, Que vaca. Oye, por certo, non terás aí un papeliño? Porque como que non teño carnet, teño que deixar ali na porta ao picolete os datos personais. Si, home, non, verá que teño que tener por aquí. A ver, ó. Tome, mira, aquí ten. Comprei non, ten un blog novo, ten todas as follas novas. Que dixo? Que ten todas as follas novas. As follas novas. Claro que ten, muller. Hola, carallo, bueno. Xa o sabía eu, como a todas, Claro, hai follas e ponse a tolear con Ibiza, normal, pero agora... Follas novas, canta poesía, canta emoción. Páreme aí, neses pinares que move o vento. Bueno, eso arde todo este ano. Ai, páreme, eu tiro en marcha. Tírese, va, por favor. Aí. Sí, Trasqui, sí. O que era a poesía galega, Dios mío. Eu tamén penso mesmo que tío. Estas pasan 2 días en Ibiza e veñen todas locas e modernas. Pero nada, chegan aquí, xa me dirás, non sei se é a humidade, se é o tempo, se é o clima, se é o atraso institucional. Non vale nin para meterse pedo. Tanta poesía. Poesía bonien, home, poesía bonien. Concha, non sei para que collo o teléfono se non oes. É perder o tempo e gastar os cartos. Mira, non vou comer por se acaso me entendes algo. Como nun restaurante finísimo. Le Petit Galicien. Teño os cartos e gastos e disfrutos ao meu. Fajo ben, adiós. Vaya. Hortensia Herminia, que sorpresa. Baldomero, é ti aquí? Por favor, presenta, muller, senta, que tal? Bueno, por xa ves. Como estás? Ahora mismo nerviosa de verte. Había moito que non nos víamos. A verdade é que sí, Sí, e paseino moi mal, Baldomero. Que empecé a tomar pastillas desde que me deixaches. Xa che pedín perdón, Herminia. Sí. Imos estar outra vez co mesmo. Hasta anduve de psicólogos. E hasta collín tensión, que eu nunca tuve a tensión pola tua Non, culpa. xa, home, bueno, que non sei como gases, pero tensión non. Nada. Pero bueno, a ti xa ves xo que a vida che sorri de outra maneira. Bueno, home,
Pero xe, hasta me puxen guapo de todo. E xa me dixeron tamén que te casaras. Pois sí, a verdade é que si estou moi contento, Moi contento. Era unha rapaza estupenda. Moi estupenda non pode ser, Xa cho dixo na cara. Porque seguro que non sabe cousas que eu sei de ti. No, mira. Con ela non te metas, home, ela non ten culpa de nada. O culpable fun eu e punto, xa está. O culpado que de todo, pero ela si a dixo moi dicir eu 4 cousas benditas, entendes? Que sabe tamén... Aí, pois espera que lle vou dicir eu... Que muller tan alta, tan guapa, que cintura de néspera, que bonita. E canta clase, que fino. E podo afirmar sen temor a equivocarme que a operación foi un completo éxito. Este home vai poder levar unha vida completamente normal e imos dar a alta nos vindeiros días. Estou moi orgulloso. A operación deixou a este hospital nun lugar moi alto. E a min, entre os mellores especialistas. Por favor, iso que está soando é un móvil, que alguén responda. E isto é un hospital, un pouco de respeto. Pero que pouca vergonza, vamos a ver de quen é o móvil. Teñen que desculpar, parece que o móvil é o meu. Vou contestar, non vai a ser que sexa a miña muller ou algunha persoa querida. Onde carallo puxo? Un momento, desculpen. Sí? Atención, imos ter que intervir a este home de novo. Houbo unha complicación. Pero deixou o móvil dentro. Ai, Dios mío, eu pensei que estaba ben. Que coñecí monte, que pongo os pés detrás da cabeza. Boas noites, Galicia, boas noites, Galiza. Aquí estamos en O Máis Galego. Hoxe temos con nós a dúas galegas moi queridas por todos. Está a alma, o espírito de Galicia ou Galiza, Rosalía de Castro. E temos tamén con nós a potente María Pita. Ambas manteñen unha relación moi tensa. Vexamos o que pasou entre elas nunha edición deste programa. ¿Dónde me vas a meter? ¿Dónde me vas a meter, por favor? Pero, señoras, un momento, por favor. Elas veñen hoxe a concursar de novo. Están vostedes preparadas? Vanse volver pelexar? No, perdoe. Eu non vin aquí a pelexarme con ninguén, eu non quero dar esa imaxe. Ay, qué bonito hablas el gallego, A ti da gusto irte, lo haces tan fino, mujerina, que da gusto, Que te estás a burlar de min? Ay, no, churriña, que te lo digo, en serio. Es que lo haces muy bonito. A ver, venga, dime más cosillas en el gallego, que tú lo haces bárbaro. Aloumiño, volvoreta, guindastre... Ay, qué cosa más fina. Señoras, que viñeron vostedes concursar. Eu quería preguntarlles sobre o estatuto. Mira, tú te quieres ir callando la boquita, mamalón, que te meto un fotonazo que lo flipas. A ver, tú sigue, bonitiña, sí, que es que lo haces bárbaramente. A ver, espera, mesa, casa, teléfono... Ay, qué cosa más bonita, de verdad, da gusto. Es que tú al hablar el idioma sí que lo haces bonito, ¿ves? Estás como cantando, mujer, es una cosa maravillosa, de verdad te lo digo, Es que estaba yo muy equivocada contigo, además, Sí, eu tamén estaba moi enganada contigo. E ti non me poderías ensinar a falar dese xeito tan agradable, tan pintoresco que ti tes, Ay, de verdad, que no sé qué carallo dijiste, pero lo dijiste así tan bárbaro, tan bonito, que te voy a decir que sí. ¿Qué te parece si nos vamos por aí de ruli, nos damos el piro y nos vamos de rachí por Monte Alto? Ai, que hermosura de linguaxe. Quen me regalara a min esa lingua? Oiches, que che parece se vamos tomar un ribeiro ou unha caña de ervas? Ay, non sei carallo eso, pero mira... Ya, con solo decirlo tú que eres tan sofisticada, eso me llega. Venga, vamos, tira. La veña. Además, te tengo que contar un desengaño que tuve con un tipo. Señoras, teñen que concursar xa, e nos íamos preguntarlles, pois, polo estatuto. Mira, es que mira, este tío, de verdad, que es que me saca de aquí, me saca. Espera un momentillo, Moita atención á pregunta. O estatuto, importante. Vamos, ya está bien, callar la boquita. Isto foi todo hoxe no Máis Galego. Ata sempre, Galicia. Ata outra, Galiza. Imaginan que pasaría se este fose un país de xente educada? Pero o meu bolso.
Perdoe, vostede perdoe. Tome. Nada, home, nada, non se preocupe. Nada. Se me quere denunciar non hai problema, Home, non como vou a denunciarte en cada cousa, non? Oh. Pois moitas grazas, Nada, a vostede. No, vostede. Oh, que va, home, vostede, que va. Ella, ala, pues, ata outra. Mire, se non lle importa. Sí, diga. É que, decía eu, xa que quixo roubarme o bolso, decía de darle un golpiño así na cara para que aprendera para outra vez. Por favor, ten todo o dereito do mundo. Sí. Que quere facer co propio bolso? No, a miña especialidade son os cabezazos no nariz que doi máis. Pues mira, cando queira, zóupeme. Toulle? Sí, home. Aí vai, Veña, ¡Oh! Que? ¡Qué maravilla! Sí. Creo que me rompeu o nariz. Agora ten vostede unha cabeza privilexiada. Bo, que adulador, eso seguro que yo di a todas. Que va, que me dera a mí. Ande, pois nada, un placer coñecelo, Un placer o meu, Pois encantada, Veña, ala. Nada, veña, ala. Mire, sabe que? Que? Ponllalle xeo cando chegue a casa. Vale, moitas grazas, Claro que sí. Veña, cuidado que hai moito mangante Ai, solto. sí. Veña. Que home máis feito. Logo tivo moita sorte con ela, Sí, traballadora, cariñosa, riquiña... Mas xa verás. Tanto me alegro. É para alegrarse, sí. Ui, me parece que é ela que xa está aí. Hola, cariño. Ai, hola, que hai, meu amor? Hola. Ese home? Pois é un fontaneiro que ven a mirar as cañerías. Ah, o fontaneiro. É que esta casa xa ten uns anos, sabes? Non sei, eu non é por meterme onde non me chaman, pero esos dous están liados. Ti que carallo dis? Home, pero está claro, chegaron bicándose, mira os ahora como están, todos aí, todos cariñosos. Pero como te atreves, home? Home, eu fago polo teu ben. Non che tolero que digas iso da miña muller na miña casa, Non, póstele fora. Vaite, póstele fora da casa, pero agora mesmo. Somos amigos desde que éramos negros. Pois precisamente, que me parece mentira. Pero mira... No, marcha, por favor. No, é que agora non te aturo na miña casa, por favor. Marcha, veña, hasta logo. Desde logo... Pero ti veches que desconsiderado. A xente dalle por falar, veña. Non sei, se cadra fuches un pouco duro. Por que non o vas buscar e falades do asunto, tomades unha caña, Jo, que boiña eres, cara. Si, vou falar con ele, ten razón. Queres vir? Non. Vou quedar aquí co fontaneiro por ser precisa axuda, non sabes? Sí. É que traballadora, desde logo. Veña, cariño, chao. Encantado. Perdón, cariño. Como? Ai. Que... Digo eu. Que de paso que subo, se queres traer algo do súper. Ai, non fai falta nada porque xa fun eu. Que previsora. Pois veña, te lo guiño. Chao. Ai, vamos. Venga. Boas tardes, noites a todos. A continuación, darvos as gracias por viaxar con Air Galicia. Vou vos a decir o menú que hai para hoxe. En primeiro temos lubrigante da ría, recién capturado, moi rico. E de segundo, un filete de tenreira exquisito, con patacas e guarnición. E de postre, tarta. Iso todo para os de primeira clase. Para os de segunda clase, que sodes vos, medio bocadillo de mortadela. ¡Que rico! Estamos por diferencia. Agora vou a continuar dicíndovos o que podedes degustar para beber. Ai, que ben, porque teño sede, E para beber teñen toda clase de refrescos variados e unha copiña de champán ou de whisky, pódese repetir. Todo isto os de primeira clase, claro está, e os de segunda, que sodes vos, tedes unha pouquiña de auga embotellada da India. Ui, non me vades moito, leva moito tempo e podía escoller o tifus. Pero isto xa non é dereito. ¡Uy! ¡Qué topetazo! Acábame de comunicar polo pinganillo, sí. Ai, que temos que facer unha aterraxe forzosa. Por favor, señor pasaxeiros de Air Galicia, na parte inferior dos seus asentos teñen o chaleco salvavidas. Tiren automáticamente e inflarase un flotador por ao mar. Atención, caerá automáticamente a máscara de oxígeno. Respire con toda normalidade. Bueno, todo isto para os de primeira clase. Os adiante, vos que sodes os de segunda, gracias por viaxar connosco. Pois mira, agora non teño nada que dicir.
Por lo menos foron educados. Franca, agarramos algo, macho. No, que digo. Vas-me chamar remilgado, pero eu penso que nos pasamos co dos piercings, eh? Mira o que fixen eu. Tamén hai que ser pringado, home. Estás que facer como a min, hai que saber beber e manter a cabeza fría. Bueno, xa, pero eu 14 cubatas que lle mande xa estou... Pois eu non. Eu recordo perfectamente o que fixen onta noite paso por paso. Tamén, mira que por un piercing na teta. Que se pringado. Como mola, macho? Por que non fixen algo así? Calma, chiño, isto non pode ser. Así non se pode, cara, así non se pode. Que tes? Que tes? Pararon outra obra ou que? Non, home, peor. Ve o que pon aquí. Ve. Di aquí que os galegos somos dos que menos facemos o amor de Europa. Unha enquisa di que a media é de unha vez por semana. Pagando ou sen pagar? Non sei, non dirá. Pois iso é moi importante, eh? Pois non sei, mira, se fose pagando viría nas páxinas de economía, debe ser sen pagar, porque vai nas de sociedade. Así que o que quer dicir é que os galegos machacamos unha vez á semana sen pagar. Unha vergonza, Lino, unha vergonza. Pois eu non cumpro a media. Que me dis? Nada, todo de capa caída. Levo unha temporada, pero sen pagar, eh? Eu pagando son cumpridor, moi cumpridor do noso señor. Eu pensei que amañalo, Lino. Iso non pode ser, machiño. Estás fodendo a media do país, carallo. Eu matándome a machacar, e ti rompendo a media. Hai que tomar medidas, amigo. Que faz? Vou chamar a unha amiga miña, unha rapaza estupenda. Peluda, pero moi xa. Esos son os que me gustan a min, carallo. Paca! Que hai, amor? Mira que teño aquí un encarguiño para ti. Quería que... Deixa estar. Lino, hai que machacar unha vez á semana. E o día estadística, a media é a media. Pero gracias a Dios teño cartos, Paca, estás aí? Sí, home, sí. Tal. Pois sí que tarda o Lino, eh? Que a paca é moita paca. Que tal, rapaz? Espantoso, horrible, macho. Foi a peor experiencia da miña vida. Eu só te dixen que a paca era un pouquiño peluda. Guapa non é. A rapaz é máis ben fea. É un pouco porca porque ela non é moi amiga do bidé. Pero polo demais non entendo de ninguna. Ademais, se pasaste está mal porque tardaste tanto, carallo. Porque quixen chegar a 4. Agora sí, pasar de 4 foi imposible, eh? 4 veces? Sí, 4 sí, que pasa? Pero, Lino, a media é machacar unha vez á semana. E ti machacaches 4 veces no día. Para non volver a dentro dun mes, home. Custodio, unha garimba. Que va, eu paso da garimba, tía. A min a cervexa, o botellón sí, pero a cervexa non me gusta. Por que, Custodio? Porque eu antes de probar a cervexa era moi diferente. Non sei, que pasa? Bebiches moita e quedaches liló, non? Que va, foi moi diferente. Que fillo, que tal? Ben, papá, xa fixen os deberes. Moi ben, así me gusta. E a profesora díxome que son o mellor da clase e tamén gañei un concurso de redacción. Moi ben. Toma unha birra para celebralo. Non, papá, non. Toma unha birra que te senta ben, mona. Non, papá. Toma unha birra. Cuidado que vas caer. Que mona é. Que movida, Custodia, mima. Xa ves, o hostión non foi moi grande, pero bueno, a min non me deixou secuelas nin nada disso. Eu sigo sendo tan listo como antes. Que te xogas a que bebo todo este botellón pola nariz? Te cronometro, Custodia. Pois, por favor, cobra estes papéis, pero en silencio, sen facer ruido. O ruido
Moléstame moito. Claro. É o peor que hai. Como vostede diga. Con os papéis, pero en silencio, sen facer ruido, sen molestar, vale? Claro, claro. Oiga, cubra os papéis, pero en silencio, por favor, sen facer ruido, sen molestar, vale? Claro, claro. É que non entende o que lle digo, que non faga ruido, vaime reventar a cabeza. Por favor, se volve a facer ruido, o mando para fora. Por favor, cubra eses papéis, pero en silencio, sen molestar. Claro, como vostede diga, Por favor, sen facer ruido, dixen que en silencio, fora! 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 Pero que... Fora! Se hai algo que non soporto é o ruido. Oxe, os tiranos mortos en... Bueno, que boa tarde nos quedou. Bueno, por xa que matei un polaco, agora vou pedir... A ver, compañeiros, soltádeme un pobre. Pobre! Veña, déixame. Toca por mí. Disidente. Yes. Carallo, Pepe, como estás, Agora vou eu, xa verás. Opositor. Eu tamén quero. Occidental! Occidental! Cago no tipo de... Occidental ni que nada. Home, por favor, que pouca sensibilidade tes, carallo. A ver, hombre. Mira, vou che meter un ostión que che vou mandar a Honolulu, Home, polpociño, e logo non podías pedir un ecologista ou un pacifista. Pides un occidental, aí déxo no meu corazón, jolín. Eu non quería molestar. Que cubra os papéis, pero en silencio, por favor, sen facer ruido. Espera que vou cruzar as pernas para que non se vexan. Os de primeira clase terán... Ui, merda. Pois son Rosalía de Castro. Desde luego es que soy gallegos. Os he hecho una pregunta. Si miraba para allá, me habéis respondido de todo, macho. Es que soy taimado, joder. Pero es que cuesta trabajo decir para este lado y para este otro. Coño, soy sencillo, joder. ¿Para cuál queréis? Para allá, pues ya te da, coño. Joder, macho, qué atraso más grande tiene este país. Que es la hostia. Vostedes estarán agora moi tranquilos pensando que o programa rematou aquí. Pero non. Aínda teñen que ver o sketch receitado por mal gusto. Lamentable. Inadmisible. Hola, buenas. Que hai? Que tal? Como foi o día? Bueno, non tan ben como eu quería, pero máis ou menos. E usted que tal? Daquela maneira. Non lle sentou ben a comida, polo que vexo. Churrasco, sentoume de maravilla. Non é iso. Logo que está, preocupado pola familia. Que má, familia, por min que lle den polo bo a todos. Pois algo terá, porque usted non vexou moi católico hoxe, É pola xente rara que atopo pola estrada adiante, home. Na verdade, non aturo a xente rara, apáñame nerviosos. A mí gustaríame tratar con xente normal e decente, como a min mesmo, como a vostede.
Sí, mas bueno, ten que ver de todo na viña do señor, hai de todo. Tanta razón ten. Oi, e comprei estas medias que dixeron que non tiñan carreras. E mira, Mario. E que me metes a entrar no mundo, Está vacío, Ala. Xa ven, todo un exemplo do que nunca debería emitir unha televisión pública como a nosa. Permítanme que me despida cunha pinga de bo gusto. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Dios todo llo perdoa. Ata a semana que ven.